Por hoy Baixo Miño, Marci Varela. 1:10, ¿qué tal? Muy buenas tardes, bienvenidos a una nueva edición de este Hoy por Hoy Baixo Miño, aquí en directo en la 105.1 FM. Hoy es miércoles 25 de febrero, vamos allá con todo lo que tenemos preparado para hoy. Temos unha palestra informativa ás 8 desta tarde noite na Casa de Montes de Vila de Suso, pois para falar dese novo proxecto eólico que xa comentamos algo no seu momento cando nos avisaron do seu anuncio. É unha das persoas que estará falando deste evento, pois é, digamos, a nosa voz habitual sobre estes temas desde SOS Groba, dende o Instituto de Estudos Miñoráns, que tamén organiza esta charla xunto á Comunidade de Montes de Vila de Suso. Bruno Centelles. Bruno, que tal? Moi boa tarde. Que tal? Boa tarde, como estades? Porque supoño que ahora que estamos nese tempo de alegación, é o momento de informar ben a ciudadanía, incluso neste caso mellor as persoas afectadas directamente por este proxecto. Sí, claro, esa é a intención, chegar á ciudadanía así directamente, poder explicarlles o que levamos traballado no proxecto, porque, bueno, como sempre, cando se publica temos un tempo limitado, a documentación é moi profusa, moi ampla. A día de hoxe non temos rematado o estudo 100%, non? Pero, bueno, sí temos cosas adiantadas que temos que contarle á ciudadanía, refrescarles un pouco a idea do que significa toda esta ameaza e, bueno, intentar, pues eso, que a xente directamente afectada e quen queira escoitarnos, pues, poida ter acceso a información. Cando falamos, isto se acababa de anunciar prácticamente. Agora que tiveches máis tempo, Bruno, para analizar en que consiste este proxecto de Arena Green Power e o impacto que tería. Xa nos comentas inicialmente que eran como 4 novos proxectos, en fin, un dependendo de outros. Non sei se algo máis descubrichedes ao analizar a documentación. Bueno, o sea, mirando con detalle, sí que, bueno, ven coincidindo cos anteriores parques, tanto Albariño 1 como Torroña 1 como Toroña, estaban na mesma zona, ten o mesmo tipo de afección sobre patrimonio natural, augas, patrimonio arqueolóxico, cultural, e logo, na cuestión de detalle, que se percibe, sí que temos documentado, que as persoas ou o equipo que fixo o proxecto non coñece o territorio. Estas poligonais, esta superficie afectada, está afectando zonas singulares recoñecidas, publicadas pola propia Xunta de Galicia. Falo de augas, falo de protección natural, falo de protección paisaxística e falo de riqueza arqueolóxica. É certo que o plan básico, por exemplo, recolle algúns puntos arqueolóxicos dos que as poligonais intentan escapar, non o consiguen en todos os casos, pero bueno, sí que hai. Pero tamén é certo que nós temos documentados xacementos arqueolóxicos dentro das poligonais. Entonces, bueno, pues sigue tendo os mesmos fallos que tiñan os outros proxectos. Entonces, isto hai que contalo, a xente ten que sabelo e a Xunta ten que sabelo para, bueno, poder facer o seu traballo un pouco mellor. Antes me esquecín de mencionar tamén a Comunidade de Montes de Mougás, que organiza este encontro xunto a de Vila de Suso, porque son as, digamos, as dúas parroquias máis afectadas por este proxecto. Sí, o sea, afectadas polas poligonais son Vila de Suso e de Mougás. Vila de Suso ten un dos 4 aerogeradores e Mougás ten 3 deles, pero bueno, están nesa zona límite entre Mougás e Vila de Suso. De feito, convocamos para esta tarde unha charla informativa en Vila de Suso, onde explicaremos estes pormenores, e o día 5 xa vos adianto que está programada a proxección do documental Vidas Irrenovables de Francisco Vaquero sobre esta cuestión fundamentalmente eólica e tamén fotovoltaica en todo o Estado, e isto será na Casa de Montes de Mougás. Sempre nos incides un pouco no tema da destrucción da paisaxe, da biodiversidade, do patrimonio, de que modifica os cursos de auga, pero sempre sabes que tamén hai outra parte que di, bueno, pois isto traerá enerxía máis barata, xerará emprego, pero ti defendes, vos defendedes que isto non é así tampouco. Claro, non é así. Hai anos, cando empezamos a falar disto, eran datos fríos, non consolidados, ou non éramos capaces de documentalo, digamos, científicamente, non? Anos despois de traballar e de contactar xa con persoas que se dedican a isto e revisando evidencia científica e literatura sobre a cuestión, é evidente que o consumo eléctrico en Europa, en España e tamén en Galicia, ven descendendo dende o ano 2008. É dicir, hai 8 anos
que o consumo de enerxía eléctrica en toda Europa, é unha constante en Europa, é unha constante en España e unha constante en Galicia. Ven descendendo o consumo eléctrico. Paradóxicamente, o consumo eléctrico parece ter que ver coa poboación dun territorio. Entón, temos que Galicia vai aumentando progresivamente de poboación e, sin embargo, Galicia vai diminuindo progresivamente o consumo eléctrico. Entón, parece ilóxico argumentar necesitamos enerxía eléctrica porque non é certo. Non somos capaces de consumir toda a enerxía eléctrica que producimos. Temos que ter en conta e recordar, Europa fixaba nun 30% a produción de enerxías renovables para o ano 2030 e nós no ano 2026, xa no 2024, estamos producindo, datos da rede eléctrica estatal, pouco sospeitosa de fazer trampas nisto, en 2024, repito, Galicia produce un 141% de enerxía renovables. Eólica, hidroeléctrica, non podemos esquecer a hidroeléctrica e moi pouquiña fotovoltaica. É dicir, Galicia produce 1,5 veces a enerxía que é capaz de consumir. Este é un auténtico disparate. Sí. Entón, se Galicia xa está producindo vez e media a enerxía que é capaz de consumir, para que quede Galicia que se instalen un centro de parques eólicos novos, para que quede Galicia que se fale de centrais renovables de bombeo, para que quede Galicia que se fale de eólica mariña no litoral. Falaremos de Sotafare tamén en Mougás e tamén en Portocelo, no Rosado, están proxectadas dúas centrales hidroeléctricas de bombeo. Para que? Fronte ás costas entre Silleiro e a Guarda están proxectados ou hai documentación sobre 4 macros, xa non son macros, son moito máis que macros, son auténticas barbaridades de parques eólicos mariños flotantes. A que ven toda esta loucura de produción eléctrica cando temos documentado que non somos capaces de consumir a que producimos e que está caendo ano tras ano o consumo eléctrico, repito, en Europa, en España e tamén en Galicia? Non ten xeito, isto non ten sentido. Sí. A única explicación é que a produción, a macroproducción de enerxía eléctrica desta maneira non está pensada para solucionar o problema enerxético de poboacións concretas en territorios concretos, non. Isto é a excusa para que determinados grupos de poder e grupos financieros o que fose, os de sempre, os 4 de sempre que chamamos, fagan o maior negocio no menor tempo posible. Esta é a única explicación que hai. E detrás desto, pues, están os que habitualmente estamos denunciando. Por alguna razón, amparados, protegidos, ou a Xunta non se está dando conta de que ya están colando. Vamos a decirlo así, para non enfadar a ninguén. Por último, te quería preguntar, Bruno, o tema das alegacións, que xa está o período aberto, vos preferides que se faga dunha maneira conxunta ou animades a xente a que a título individual tamén o faga? Claro, a título individual é fundamental, o sea, que as persoas valoren, fagan as súas alegacións en función da información que transmitimos ou decidan asumir o documento que nos propoñemos en 2 páxinas, un folio por os 2 lados, asinar e presentar isto, pois é estupendo. E outra cosa é que logo hai alegacións moito máis profundas, moito máis profusas, que é inviable ofrecerlle á cidadanía un exemplar de 150 ou 200 páxinas de alegacións razonadas para que as lea e as asine. Isto non va a funcionar. Entón, digamos que hai 2 niveles, como mínimo, de alegacións. Hai unha alegación masiva, digamos, reducida, escueta, un folio que se maneja de unha maneira moi fácil. Ese está disponible en internet por varias vías. A persoa simplemente ten que asinar, poñer os seus datos e con eso asume a reivindicación en defensa da serra e ademais computará como cidadán fehacientemente identificado que está en contra deste sistema. Logo hai as alegacións, digamos, profundas, que son as que estamos ahora elaborando, e chegaremos prácticamente o último, penúltimo día para ter o documento pechado, que pretenden ser alegacións incontestables, con un fondo científico, con un fondo documental irreprochable, apoyado en documentación, en legislación, en gráficos, en informes técnicos. Ese é un traballo moi duro
que nós intentamos facer nestes 30 días que temos, porque ata este momento non coñecíamos os detalles dos parques, claro. Pois xa sabedes, a cita será hoxe ás 8 desta tarde, esta palestra informativa Groba non se vende, Vila de Suso, na Casa de Montes da parroquia oyense. Bruno Centelles, como sempre, un placer charlar contigo aquí no Hoy por Hoy Baixo Miño. Unha aperta, grazas. Moitas grazas, Marcio, grazas a todos. Saúdos.